cardioloxía, Si, é que son bons rariños, é increíble. Perdón, eu chamo Antonio, e son doutor xefe en cardioloxía aquí no Lucas Augusto. Eu son Natalia e son aquí de cardioloxía a residente 1. No, que vamos a ser. Como se te ocurre facer isto? Te parece normal? Pero que non foi culpa mía, que os de cardioloxía que dixeron que... Cardioloxía. Eu son a doutora Guijarro, en traumatoloxía. Eu son a súa residente, son R1. Hola, eu son Alba e son anestesista e sobre a xente cambia todos bastante ben. Que te pasa? Tomando fatal. Doutora Guijarro! Axuda! Doutora Guijarro! Que pasa? Non, é que non sei, acabo de atopar así e non sei, espera, baja, non sei. É que por está ben. Que non sei. Que é iso? Que lle pasou? Non sei, Mara, non sei. Precisamos unha padiola. Que tal le vas ao exame? Que se apuntes, repasar, algo? Estou super nerviosa, é que non sei. É que non podo máis, en plan, teño moitísimo medo polas prácticas de sutura, la levo fatal. Ademais, é que os médicos que nos tocaron é que non sei, non teño ni idea. Exactamente, non sei. Decirles muchas gracias a la presidente que me atenderon muy bien. Eu creo que ten razón. Eu creo que xa deberíamos aprobar o exame directamente a residentes. Parece-me ben. Probable. Temos novas para vos. Pola vosa, eu creo que estamos todos de acordo en que pola vosa magnífica actuación coa nosa enferma decidiramos de aprobarvos o exame final. Moitas felicidades. Grazas, moitas grazas. Aprobache de milagro.